O meu nome é Elisabeth Rodríguez Rico, son a presidenta do Comité de Empresa LTM Servicios Bibliotecarios, empresa que xestiona sete das dez bibliotecas municipais da nosa cidade. E, esta é a segunda vez que me sento aquí, e, a última foi o pasado mes de xullo. O objetivo daquela tarde era por en valor os nosos traballos, denunciar a situación de vulnerabilidade que estábamos a vivir e que seguimos vivindo saímos daqui coa promesa, co compromiso de tomar accións, de decidir que facer e de que isto non volvera a ocurrir. Máis de catro meses despois, nada mudou. Eu xa comprendo que eh, ten que resultar xe cansino ao goberno que mes a mes traíamos este asunto aquí. Nos, evidentemente, tamén estamos cansos e cansas de ter que preguntar cen veces polo mismo, repetir cen veces o mesmo, exixir cen veces o mesmo, pero máis fartas estarán as traballadoras das bibliotecas municipais da súa situación. Van catro meses dende, dende a folga. Seguimos coa mesma empresa, seguimos coas mesmas dificultades, semana tras semana, mes tras mes, eh, loitando para poder cobrar os nosos salarios. As traballadoras das bibliotecas municipais sentímonos maltratadas, moi cansadas. Formalmente, a día de hoxe, non temos nada que nos permita tranquilizarnos e confiar. Non pode ser que, ademais de non saber se vas cobrar o teu salario ou cando vas cobrar o teu salario, para saber en que punto está a procura dunha solución, dependa de que te veñas manifestar a porta dun pleno, a porta de María Pita, cando se celebra un pleno, ou que algún grupo da oposición traia unha pregunta ou unha moción. Non pode ser. Oxe eh, non estamos aquí para pedirvos que se xades heróes, non. Para dicirlles que simplemente fagan o que dixeron que ian facer. Para que tomen decisións, en definitiva, para que fagan o seu traballo. Catro meses despois, co terrible que é a situación das traballadoras e coa unanimidade que hai neste pleno para buscar unha, unha alternativa, penso que son razóns abondas para ir un pouco máis rápido. A pregunta é concreta. Cando e como se vai cumprir o acordo ao que chegamos en outubro?